querer unha relación que pasa á marxe da túa vida, non? Eu quero ir andar ao monte, quero ir ao teatro, quero ir facer unhas fotos, quero ir á feira, quero ir á ruada, e daquela agora chega alguén e que o meu vínculo con esa persoa aconteza á marxe da miña vida. Porque daquela parece que teño que deixar a miña vida en suspensión para agora ir facer algo e a ver se un día isto me encaixa ca vida. Esta idea de xa imos vendo, parece que imos vendo que ti estás na túa vida, imos vendo por aquí, e ao mellor un día, se xa o vexo claro, vou á túa vida, mira, isto ten que se integrar, non? Esa idea de identidades fragmentadas que nos diría Erich Fromm. Eu non me vou fragmentar, meu amigo, entras ou tata o teu.